Pois foi alá polo ano 2007 que cambiou a lei, naceu a nova lei de incendios e obrigou a facer de xeito obligatorio unhas faixas de protección contra incendios forestais en torno a núcleos rurais e en torno ás zonas máis pobladas urbanas. A partir dese momento, pois claro, empezou un intenso traballo de localizar os propietarios que estiveran as terras nesas faixas, explicarlle ben o plan, tranquilizarlles de que non vai a supoñer un quedarse sin a terra, que a terra é súa, pero que tenemos que utilizarla de outro xeito. A lei obriga a ter unha zona de uns 50 metros, que son considerables, dende as casas, dende o límite urbano ou rural, ata o monte, sobre todo onde teñamos pois, pino, eucalipto e acacias. Quedaría un terreo totalmente baldío, onde estaríamos protegidos dos incendios, pero realmente non teríamos nada de vida. Sería todos os anos pois desbrozar ou pasar os tractores e manter isto pois, como unha pista de tenis, non? Comezou así o que chamamos o plan de plantacións mediante frondosas caducifolias, no que cada ano seleccionamos un entorno, unha aldea ou un ámbito que chamamos nós, donde hai que realizar sistemáticamente as mesmas labores. Neste proxecto actuamos a favor de dous puntos fundamentais dos pilares básicos nun municipio, como é a defensa dos cidadáns contra o lume forestal e frear a pérdida de biodiversidade. Por último, en todo este traballo, o máis importante é o factor humán tanto dos veciños como dos traballadores que temos neste proxecto. Realmente a implicación é unhas persoas que levanse traballando algúns anos, que eles creen no plan, entenden da necesidade deste cambio, entenden da necesidade de non deixar zonas totalmente baleiras, de non deixar correr o eucalipto do lado das casas. É un traballo moi diverso, é un traballo que posiblemente se faga como fan eles, en equipo, porque non hai ninguna universidade ni ciclo formativo que te dé o conxunto das accións que les realizan, desde o trato cos veciños, como xente maior que casi non pode camiñar, que o acompañan ao monte, que buscan con eles os marcos, e sobre todo, con ganas de que cando remata cada tempada, sentarnos todos dentro do alto e ver toda a zona plantada. Eso realmente te reconforta e te devolve todo o esforzo feito durante a campaña de plantación.